entradas. Son de altura 75. Temos la clásica de toda a vida, con plancha de fundición e fundición. Temos esta moderna, que nos sirve para o mesmo hueco desta, sin facer ningún tipo de obra. Esta cociña é moderna, cerrada, con doble encimera, toda en aceiro inoxidable, un gran hogar para o lume, un forno pequeno e ten caixos abaixo. Caixos non nos podo ver porque están sin eso. Ten doble encimera, tiene incorporado. Salida trasera baixa. Esta é unha cociña similar a esa, só que é de 1 metro de ancho e de fundición ao frente, e isto todo en chapa. Doble encimera. Esta encimera ten unha pequena cámara de aire aquí e esta encimera vai pegada sobre a plancha de ferro. Esta cociña ten a salida vertical baixa. Sigo. Sigue. Despois temos que ir madurando a cuestión. Calquera destas dúas pode ser normal ou calefactor. Que significa eso? Pois que se lle pode enchufar os radiadores ou non. Pero non fai falta explicar tanto. No, pero está ben, non expliques nada. Calquera destas dúas, aquela non. Que máis? Altas de 85 para ir pegadas á parede. Vale. O mesmo que falábamos desa. Onde va? Esta é igual que esa. Olvidouse-me un detalle. En esta, por aquí temos unha canalización de aire, que está entrando aire frío por abaixo e salindo aire quente por arriba seguido. En esta ten o mesmo sistema. Esta ten o mesmo sistema que ese, hogar grande, forma un pouco máis pequeno. Dos feixos. E dos feixos para a cinza. Leva tiro incorporado e arranque rápido. Salida traseira de 150. Esta é similar, só que é de fundición. Esta leva parrilla incorporada. Nada, isto en canto se pon o lume xa desaparece. Por qué? Porque marcha. Porta máis pequena que aquela, pero con bastante capacidade e forno moito máis grande. Diferencia sobre todo en precio. Esta é máis cara. Esta é similar a esa, toda de fundición. Simplemente que en vez de levar parrilla, é lisa. Esta é similar a esta, tamén todo. Esta vai en chapa? Non, tamén fundición, menos isto de arriba que é chapa. E leva arranque rápido. Que significa arranque rápido? Ao momento de encenderlo, en vez de que o fume faga todo o recorrido pola cociña, sale directamente para a chimenea. Que se ve en serio aquí, para que veas. Pero eso nada, si simplemente vos... No, pregunto porque quero saber. Vou na poñer a vender cociñas. Eu pensei que ibas vender unha cociña. No, vou na poñer a vendelas. Ese é o arranque rápido. Si vai directamente ali, e desta maneira fai toda a volta por debaixo do forno para quentalo. Senón non quentaría o forno.
Se ahora posa así, o forno non se quenta. Solo quenta un pouquiño arriba. E desta maneira vai por abaixo todo. Curioso. Curioso, pero cierto. E pouco máis, é así. Más ou menos. Despois vamos preguntando. Aquela é igual que esta, só que é máis pequena. E temos un montón de medidas. 1 metro, 1 metro, 1 metro, 90, 90, 1 10, 1 metro, 1 10. Cal é a que máis grande? Esta. E cal é a que máis queres vender? Dame, esta, ou esta. E despois, esta, témola con esta acabado. Que para esa metí aquí, para traer a xente que xa trouxen hoxe, que xa me dixo un señor, e logo iso de Ikea, que varía o color. En vez de ser negro a negro, é plata. A única diferencia é o color. É o color, non ten sobrecoste de nada. Ah, sí, se me olvidaba. Esta cocina que é verota, podemos cambiar o hogar e podemos facer de salida de tiro lateral, para calquera dos dous. Masa. No? Así Cales va- son as de fundición? de fundición? Esta e esta. E as outras que non son de fundición, que son? De acero inoxidable. E que é mellor? Manolo, que é mellor o acero inoxidable ou a fundición? No, onde? No, Na cociña? sí, pero no forno ou no cima da lenha? No, no frente. É indiferente. Indiferente. No frontal. Hai moita diferencia de precio porque a fundición costa moito máis facela que costa o aceiro. É a diferencia que hai. É máis estética. Estética é iso. No, quero dicir que é unha cuestión estética. Unha cuestión estética e unha cuestión económica. Porque é moito máis barato facer esa que facer esta. Ahora